Esperamos como en outros lados, por aí. Andar de... o raposo e non máis. Vamos! Eu mirei internet 89 cuadrillas. De 10 personas máis ou menos, sí. Sí, Sí, 900 personas. Sobre 900 personas. cada pandilla leva 10 homes. Se che tocan no medio cando estás cazando, pois podes un pouco, non? Cazando de ruido, eso, xa se pode toda a caza. O ano pasado no Carballiño, pois pasamos o mismo. Viñeron nós, pim pam, cámaras e hostias, que se non faces pouco, porque ti vas para facer algo, non? Esa maneira non podes facer nada porque andan por medio e estropean chulía. ¡Derechos ya para los animales! ¡Derechos ya para los animales! ¡Derechos ya! Eu entendo perfectamente a discrepancia que pode haber de personas en cuanto a posicións individuales ou incluso colectivas de que non se maten animales, de que non se cace, e nos respetámoslo absolutamente. O que sí me sorprende é que a forma de explicar eso sea saboteando a actividade de unhas personas que a están practicando legalmente, con todos os permisos, sin haber ningún incumprimento de ninguna norma. Cando se dan moita vara igual van por río. Depende con quen bata. Estes teñen ganas de follos, pero os follos arreglanse volados. Se sienten acosados y tampoco tienen conciencia de que estén, por ejemplo, invadiendo el espacio público de todos, de que estén matando animales que en todo caso, o sea, son patrimonio de ellos mismos o si no, patrimonio de todas las personas. Si alguien quiere pasear y ver un zorro, por ejemplo. Nos estamos totalmente en contra da caza, basicamente, pois porque é unha actividade que atenta contra a vida duns animais que o único que queren é vivir en liberdade pois no seu ámbito, non? A discrepancia entre cazadores e ecologistas de Galicia, que eu creo que entre un grupo, eu atreveríame a dicir como mínimo radical en estas posicións, de que se produzca sin haber ningún máis mínimo diálogo. Eu falei unha hora, polo menos, en Escairón con José María Cortón, dicíndolle que eu creo que había que aquí negociar unha serie de cousas para que, como mínimo, dende logo isto funcionara dunha forma bastante máis lóxica e coherente. É evidente que hai unha cuestión, hai determinadas cuestións que non vamos nunca a poder converger en elas, pois porque temos posicións distintas, pero o que si é certo é que hai un porcentaje delas moi grande e que en outras comunidades chegase a unhas colaboracións que eu creo que son moi interesantes para a naturaleza, para os grupos ecologistas e para os cazadores. O problema que teñen, eu creo que saben perfectamente que ante a opinión pública a súa opinión é moi difícil de soster e, polo tanto, evitan constantemente o debate público. E non hai tipos de caza, nin formas, nin épocas, nin nada. O sea, é un acto que dá morte e sufrimento e precisamente por eso nos queremos que rematar coa caza e por eso facemos sabotaxes deste tipo, actos de boicot totalmente pacíficos. O problema non debía haberlo, porque xa se empezamos a andar a leñazos uns cos outros, agora non está a altura nosa xa isto. O radio pois foi detido única e exclusivamente por exercer o seu dereito a defender a uns animais que estaban sendo asesinados por os cazadores aquí. Hai outro rapaz agredido polos cazadores e aí sí que dentro se vai cursar unha denuncia. En este momento eu non teño datos que poida facilitar de que hubo ningún problema. Veñen aquí a celebrar un campeonato nacional de raposo simplemente porque aquí é gratis matar. Eles se apoian en que hai moito raposo no monte e realmente non hai ningún estudio serio que respalde esa afirmación. Entón, primeiro que empecen por cumprir a lei e despois que a Consellería actúe en consecuencia. En principio, a xornada para nós foi moi positiva porque a información que temos das diferentes cuadrillas prácticamente non cazou ninguén. Das 89 cuadrillas foron avistados
según os nosos cálculos, 180 raposos, dos cuales se abatiron justamente 69 veces. Nos la encontramos en el camino. En la primera parada del autobús estaba hecha un nidito y mira qué delgadita está. Y ya dije, tú te vienes conmigo.